ante un novo panorama dunha Axencia Galega de Servicios Sociais inventada para máis enchufismos. Queremos outra Bendex, non nos chega co que temos. Queren máis enchufes e máis privilexios para o Partido Popular. Por iso, o Partido Popular non pasa fame. Para iso, se temos unha amiga que pasa fame, non me señale para ir, señalo para ir. Non me fale de nada de aí. Asuman a súa responsabilidade. Que non asumen a responsabilidade, minten, engañan e obligan este país a morrer de fame, de miseria, de desemprego, a emigrar. Pero de que se ríen? De que están orgullosos vostedes? De que? De deixar os dependentes sin asistencia? De deixar os enfermos fora dos hospitais? De que están orgullosos? Vergonza debería de darles. Este país debería de botarlos de aquí a patadas, hombre. Pero xa seguindos... Perdone, señora Martínez. Esa expresión prégolle que retire. Aquí non se vota. Eu o retiro canto o señor Feijó retire que este país, hoxe, hai máis fame que hai menos fame que non. Perdóneme, señora Martínez. Estamos neste debate e eu lle prego que retire esa expresión, senón a vou ter que retirar eu e lle teño que chamar a orden. As dúas socios. Pois retírela usted. Pois retiro eu e chamo a orden, señora Martínez. Chamada me dou, sí. Vale. Prosiga. Pois já está. A lei estatal retira todas as funcións e todas as accións que teñan os concellos trasladándolle todas as diputacións ou as propias comunidades autónomas. Os concellos que teñan menos de 20.000 habitantes, desde logo, perden calquer tipo de iniciativa ou de actuación neste sentido. A exposición de motivos da lei estatal fala de principios de eficiencia, estabilidade, sostabilidade financiera, garantir o control financiero, e o orzamento máis riguroso, favorecer a iniciativa privada e evitar intervencións administrativas desproporcionadas, é dicir, privatizar. Privatizar para seguir facendo tamén como están facendo. Enchufismos do Partido Popular. Privatizar para ver despois como as empresas privatizadas levan anos roubando de acordo coa Administración, co Partido Popular. E aquí non pasa nada porque paga Juan Pueblo. Pero Juan Pueblo xa non ten para pagar. Pero claro, se un dí certas cosas neste Parlamento lle chaman o orden. Porque desde logo xa en algún sitio está faltando democracia en este Parlamento onde a censura cada vez é maior. Pero entre os fins da Axencia Galega de Servicios Sociais se topa coordinar as actuacións públicas e privadas, promovendo o establecimento de convenios, concertos ou calquer outra fórmula de cooperación. Privatizar. Van a privatizar os servicios sociais. Van a privatizar servicios básicos como están facendo coa sanidade. O único que saben é privatizar para darle negocio aos amigos e miseria ao povo galego. Na composición do Consello, pois dos 16, dos 15 membros que forman o Consello Reitor, 10 son da Xunta e 5 dos concellos. É dicir, os concellos que son a primeira entidade, a que está máis preto do cidadán, non vai a ter ni representación ni funcións prácticamente. Evidentemente, van a ter moito máis papel as empresas privadas que os propios concellos, que son os que xestionan e os que atenden as primeiras necesidades da poboación. Pero tamén, se falamos dos órganos, tanto nos órganos executivos como complementarios, o único que vemos son postos a dedo. Todo se nomea a dedo. Directora da Axencia, secretaria xeral, unha persona designada polo Consello Rector, outra persona máis polo Consello Rector. As necesidades dos usuarios non é crear chiringuitos, ni máis con chiringuitos, con un local moi bonito en Compostela, onde van a entrar todos os enchufados do Partido Popular, para non dar resposta a nada. Para iso, para meter enchufes, xa teñen vostedes en bastantes empresas nas que enchufar, desde Carrefour hasta outras como Xermasa, que en Compostela coñecen moi ben. E, mentras tanto, os centros de gestión social se convirten a patadoros para ancianos e para menores. Non teñen actividades, non teñen personal, non teñen recursos, non poden cumplir unha mínima calidade. Non teñen ni siquiera material básico, non hai pañais para adultos nos centros. Se están topando con que les falta auténtico material, pero claro, como pasa coa infancia, non pasarán fame. Vostedes só miran os ancianos, os dependentes e os nenos, fillos do Partido Popular, e como os papás están enchufados e teñen curre, aí non hai fame. Gracias, señora Martínez.